Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. No noso grupo cultural Nós, a xente do redor, son moitos os poetas que posúen unha sensibilidade especial. Hoxe, a quenda no meu espazo de madrugada correspóndelle a magnífica Anxos do Souto, que no número 17 da nosa revista regálanos un poema que obviamente me emociona especialmente. Titúlase O Cadro. O cadro. Sosteño a miña paleta e mesturo cores, como si foran soños, como si estes escorrentaran medos e dores. Xogo cas raiolas de luz que entre as nubes no horizonte bailan. Neste chuvioso día que liviamente a miña imaginación avara e garda. Encetada a obra, plasmo o que sinto e miro a roubada esa luzada que irradia paz e maxia na miña alma. Sorrío e pintando sigo, atrapada nesta paisaxe de fadas, nesta ofrenda de paz da servidumbre afastada. Mais tarde, xorde misterioso, alegrando o firmamento o vistoso arco da vella, engalanado cos seus 7 cores, que agarimoso e seductor os seus bicos no aire espalla. Como todo o fermoso, paseniño vaise desdibuixando no ceo inmenso. Ante o seu aceno de despedida, a miña man con expresividade respóndelle. Ilusionada sigo pintando e enchida de ternura remato o cadro. Gracias, Anxos.